O Parlamento de Galicia agardou un minuto de silencio por Palestina. Na sesión de control, a oposición afondou no tratamento aos menores estranxeiros non acompañados e na situación das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Esta mañá desenvolveuse no Pazo do Hórreo unha nova sesión do Parlamento de Galicia que arrancou gardando un minuto de silencio por Palestina, logo do acordo de todos os grupos. Unha vez finalizado, arrancou a sesión de control o presidente coa cuestión do voceiro socialista José Ramón Gómez Besteiro. Agradeceu o apoio de todos os partidos ao minuto de silencio e recordou a importancia de defender os dereitos humanos e de condenar o xenocidio que está a realizar Israel en Gaza. Afirmou que hai que tomar partido, ou igual que non hai que mirar para outro lado cando chegan a Galicia menores sen os seus pais. Non podemos facer como fixo a Xunta de Galicia no seu momento de xenerar unha polémica, un discurso que fomenta políticas de odio, as trabas, e, ao final, as ocurrencias de plantear un centro de concentración para eses migrantes e menores non acompañados. Esas posicións generan e contribuyen a veces a facer políticas de odio, como está acontecendo en Monforte. Esa política da ultradereita, da que non quero que se contagien, pero que están correndo o risco de mirar con autocomplacencia, hai que poñer pé en pared e con firmeza tomar partido e dar a cara. Señor presidente, a cuestión que se plantea no noso territorio é de fortaleza contra esa amenaza. Unha amenaza da ultradereita que solamente avanza ca autocomplacencia, ca complacencia do Partido Popular. Na súa quenda de resposta, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, afirmou que as palabras teñen que ir acompañadas de feitos e de posicionamentos coherentes. Acabamos de guardar un minuto de silencio por as vítimas de Gaza. Probablemente vostede non o esperaba, hai 2 minutos, probablemente buscaba que non fora así. Os galegos teñen que saber que a proposta do Partido Popular era, por suposto, guardar un minuto de silencio en recordo, en respeto e en repulsa ao que está pasando en Gaza e tamén manifestar a nosa repulsa polas vítimas de Hamás. E vostede dixo que non. Eu me alegro moitísimo de que con esta actitude evitáramos o que vostede estaba buscando, que era politizar este asunto e obedecer a consignas dentro do primeiro. Os galegos non fagan distinción entre vítimas boas e vítimas malas. Pola súa banda, a voceira do BNG, Ana Pontón, afirmou que o Partido Popular non quere pronunciar a palabra xenocidio ou apoiar a posición de Israel equiparando a vítimas e verdugos. Pontón deu a benvida ao pleno ás traballadoras do SAF, compañeiras de Teresa de Jesús, que o pasado 29 de maio foi asesinada no Porriño mentres facía o seu traballo nun domicilio. Mentres prestaba un servizo público. 56 días despois, o seu goberno non ten tomado ni unha soa medida, ni unha, para protexer as traballadoras do SAF, un colectivo de 12.000 mulleres. Mulleres que denuncian que en moitas ocasións teñen que sufrir discriminacións, acosos e violencia. Mulleres que ademais están facendo un traballo moi duro en condicións precarias. Sabe canto cobran? Sabe canto cobran estas mulleres que teñen que facer un traballo que é moi complexo, que vai desde cambiar cueiros a ter que erguer o ombo nos seus propios lombos a moitas mulleres, poñendo en risco a súa saúde? Pois a maioría delas non chegan nin ao salario mínimo interprofesional. Esa é a dura realidade das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Rueda afirmou que o BNG nunca condenará os asasinatos de Hamás e sinalou que o sectarismo e o politiqueo barato están por riba das vítimas para os nacionalistas. Con todo o respeto ás traballadoras que hoxe nos visitan, as cales saudo tamén, e a moitísimas traballadoras do Servizo de Asistencia no Fogar en tantísimos concellos galegos, é difícil, como en tantas cousas, respostar a vostedes. E probablemente non saiban que a última vez que falamos de vítimas de violencia machista, vostede dixo e se quedou tan tranquila que a nós non nos importaban nada e que só nos importarían se en vez de mulleres foran futbolistas. Ese é o seu nivel. Ese é o que hai. Así pensa vostede, os seus esquemas mentais. Despois desto, eu podría dicirlle que non teño por que responderlle mentras non pida disculpas. Pero xa sabemos que non vai pedir disculpas. Vostede tan capacitada e tan propensa a facerse ofendidiña con calquera cousa, cando vostede este tipo de cousas considera que non ten por que sentirse en ningún momento obrigada a pedir disculpas.